Moi boas, benvidas, benvidos á primeira xornada, a xornada 0 desta Liga Galega Pokémon argallada por Manu Lesván e por Paco da Corte do Editor e organizada polo Obradoiro Digital Galego. Ambos os dous son persoas asociadas na asociación e viñeron en dar en facer esta argallada que imos ver como sae. Paso a presentárvolos para que o vexades. Eu son Fran da Lobeira, da canle a Lobeira Today, e son o presidente do Obradoiro Digital Galego. Conmigo están Paco Cela, concelleiro de festas, xantanzas e xuntanzas do Obradoiro Digital Galego, e Manu Lesván, asociado ao Obradoiro Digital Galego e argalleiro nesta proposta, neste campeonato que imos dar de comezar, vale? Perdoádeme se vedes que vou moi perdido, porque unha persoa da miña idade, casi geriátrico xa, non controla nada de Pokémon. De feito, o host a partir da xornada 1 vai ser este señor que temos aquí, que se chama Manu, vai ser o voso guía, o voso caster, o máis puro estilo casteando aí as partidas. Pero hoxe, de que vamos falar, Manu? Pois, hoxe o que imos facer vai ser basicamente explicar como vai funcionar a Liga Galega de Pokémon, non? Porque como imos facer para xogar? Onde imos xogar? Como van ser os combates? Ensinar un pouquiño como vai ser a dinámica e como imos facer a partir xa da propia xornada 1. Ajá. E despois de explicar como se xeran eses equipos, como van ser eses combates, que imos facer para que todo o mundo o vexa? Pois, o que imos facer vai ser, pois, iso. Imos crear os equipos, imos combater e logo, despois de combater, tamén poderemos ver e veremos, e explicaremos un poquinho máis en detalle, a repetición do combate, porque a plataforma que imos empregar, Pokémon Showdown, permite facer esas repeticións. Moi boas, David CRMA, benvido a este directo da xornada 0, esta transmisión na canle de Twitch en galego, en Twitch, a través do Obradoiro Digital Galego, para explicarvos, e vou ir lanzando xa a nosa pantalla e vou nos poñer na forma que imos estar, vou poñer a Paco aquí, na forma que imos estar, no xeito que imos estar nos combates. Moi boas, Dieguito, benvido, e xa o público é teu, Manu. Atendedelle a Manu, que está aquí, está aí nesa esquiniña da pantalla. Bueno, podedes atender a Paco tamén, pero Manu vai vos explicar que é o Showdown Beta este. Entón, comeza, Manu. O público é teu. Pois, entón, xa vin que estaba por aí, creo que era David, que xuraría que unha das persoas inscritas, unha das persoas, aí está, unhas persoas inscritas na Liga Galega, así que isto serve a modo de quecemento, digamos, para cando sexa a competición, e para o resto, pois, de explicación ou repaso se alguén lle soa. Entón, o Pokémon Showdown que temos aquí posto, o que é un simulador de combates Pokémon, vale? Como Pokémon se pode combater, se poden facer cousas, hai xente, un grupo de xente que decidiu crear este simulador que o que fai é emular os combates Pokémon de distintos videoxogos, non? Non é simplemente emular os combates Pokémon en abstracto, emula xeracións específicas de Pokémon, o cal, pois, para a comunidade competitiva é moi interesante, así tal, por moitas cuestións, e a nos neste caso nos moi útil porque podemos xogar como se xogaba nos xogos orixinais de Pokémon, que é o que imos facer aquí na Liga Galega, non? Xogar coas mesmas regras, os mesmos Pokémon, os mesmos ataques, os mesmos tipos, o mesmo todo que se xogaba na Game Boy fai xa demasiados anos como para dicir en voz alta sin que alguén lle dé un susto aquí dos que pode estar no
no chat ou mesmo os que estamos aquí facendo directo, porque mi madriña xa pasou tempo do primeiro. Entón, iso, nada. O que son da xeración do parchís, cuidado, Buf, que xa... Vale. Entón, que vai ser o primeiro que fagamos? Crear un equipo? Sí, o primeiro que imos facer, a modo de demostración, vai ser crear un equipo. Nós xa temos, e como nos digo neste momento, pois Paco máis eu, algúns equipos nosos feitos, pero pois para ensinar un pouco cales son as posibilidades, que é o que podemos facer, que é o que non, pois vamos facer a proba e vou crear en riguroso directo un novo equipo, non, para ensinar como funciona o Pokémon Showdown e tamén para explicar un pouco como é que se poden facer os equipos para a Liga Galega de Pokémon, non? Que os equipos xa están feitos, porque xa foron as inscripcións, pero para ensinarlle ao público que non saiba en que consiste a Liga Galega de Pokémon, pois en que pode consistir, que é o que pode esperar, non? Entón, pinchamos aquí, agora estamos na páxina principal do Pokémon Showdown. Eu vou ir facendo tamén, Pois, damos de aquí onde pon Team Builder, que a páxina, infelizmente... Chosename primeiro. Sí, iso, o de escoller o nome, podémolo facer, facémolo agora, entón, o de Chosename. Dalle, Chosename. Pois, entón, o de Chosename é importante, o de escoller o nome, non? É importante porque logo para facer os combates necesitamos ter nome. Pokémon Showdown non necesita que nos registremos, que queremos unha conta con correo ou algo así, pero como mínimo sí que temos que escoller un nome, non? Agora, pois, eu que sei, vou poñer... Eu xa teño nome. Manu... Mismamente. Fago así, choose name, déxame, vale, sí. E aí está. E entón agora saio aquí co meu nome. Que isto vai ser importante para despois, para cando vayamos facer os combates, para cando vayamos combater, porque o nome vai ser o que nos vai permitir atoparnos os uns aos outros. Iso logo xa faremos a demostración Paco máis eu, pero sí que é importante, a hora de combater, ter aquí o nome. Entón, no, vámoslo facer, escoita, eu vou facendo por detrás o que ti vas mandando facer, vale? Vou crear un equipo, xa creei un nome, vou crear un equipo e vou combatir eu contra Paco, vale? Que non teño nin idea, entón vamos meter unha arrasada da hostia, pero ti créame o equipo. Eu vou ir facendo o que ti fagas, vale? Vale, creache o equipo, entón, pois, ímonos poñer así tal, vale. Pa que a pregunta primeira? Que pon, did you have a good day? Iso é para... Podes dicir que sí, se vai facer algunha pregunta máis e demais iso que son moi simpáticos. Se non me equivoco, é para pedir financiamento un pouco, para dicir, bueno, se estás disfrutando disto, tal, pode estar moi ben, non? En plan, son así... Entón, que facemos primeiro? Veña. Entón, primeiro que temos que facer é darlle aquí onde di New Team. Novo equipo. Entón, se lle damos a onde pon novo equipo, van nos a ir bastantes cousas de escoller formato, importar URL, engadir Pokémon. O primeirísimo que temos que facer é meternos a bucear no formato. Porque nos escollemos un formato específico e entón iso vai condicionar como sean os Pokémon. Vale. Se lle damos o de formato, vai nos a ir un menú enorme, con moitas cousas, e o que temos que facer é ir á dereita de todo e abaixo de todo. Past Generations. E en Past Generations, abrímolo. Abaixo na negra, todo, abrímolo. Porque ti xa tiñes aberto, pero eu vou dicindo o que me vou atopando eu. Entón, vale. Pois iso. Negra, abrímolo. Vale. Abrímolo. E imos? E imos a onde pon que ten aí Gen 3, Gen 2, Gen 1, ¿no? Así entre corchetes. Hai que ir dos que poñen Gen 1 a onde pon, aquí abaixo de todo, Stadium OU. Stadium OU. Vale. Sí. Stadium Ourense. Moi ben. Exacto. É o estadio de Ourense, da primeira xeración. No estadio de Ourense, da xeración 1. Ben. Entón, unha vez temos o formato, agora xa podemos pasar a escoller os Pokémon. Moi ben. E entón, damos de a engadir Pokémon. Haz Pokémon significa engadir Pokémon. Exacto. Imos pa bobos, hai que dicilo para todo o mundo, para que todo o mundo entenda. Entón,
Entón, Igual son moi agora obvios. Vale. saenos aquí unha listaxe de algúns Pokémon ordenados dende máis fortes a logo máis débiles, simplificando moito, non? Entón, os máis fortes, os que a xente usa máis, están arriba, pero podemos buscar os Pokémon tamén por nome. Vale. Entón, xa que o equipo vai ser para ti, vouche preguntar. Veña. A ti que de Pokémon entendo que non tes moita Nin idea. idea. Auga e terra. Veña, auga e terra. Auga e terra. Que é o que hai na Lobeira. E como miña conta chamase Lobeira Pokégym, pois Pois vamos mira, a... de auga e terra, de feito, tes varias opcións e vouche dar algunha que outra opción. A ver, de auga hai bastantes. De auga tes, deixa buscar por tipo. Sí, mira, imos facer unha función moi interesante, vale? Ah, Se ti lle das aquí onde pon tes o recadriño que pon Pokémon, sí. pon sort, name e pon types, ¿no? Short name, todo xunto. Sí, que ti estás na pestana de engadir Pokémon, que te aparece aí Pokémon. E debaixo do recadriño branco para escribir aparece name, types, abilities. Ah, vale, espera. Vale, name, veña. Sí, se lle damos a types, aquí a types, saennos os tipos de Pokémon. Os distintos tipos que hai. Ah, vale, que lle dea o rollo, vale. Sí. Estaba Dalle... tecleando, joder. Ah, no. Doulle a water, ¿no? Pinchas aí, pinchas en water. Ajá. E entón xa nos saen todos os Pokémon de auga. Vale, que é o BST? O BST donde? É a forza total. BST. Nas definicións estas que... Sí. É a forza total. Sí, entendo que ataque, defensa, SPC non sei o que é, SP tampouco. Sí. Os Pokémon teñen vida, ataque, defensa, especial, que é para cousas así de magia, entre comillas, se fose un Final Fantasy, ¿no? E logo SPE, que é a velocidade. Vale. Entón, o máis rápido é Starmie, neste caso. Sí. Máis rápido é Starmie, o máis forte é... O máis forte cal é? O Lapras, este. Lapras ou Gyarados. É HP. De HP Lapras, de ataque Gyarados. De ataque. Veña, pois vamos a coller a como Gyarados. Eu teño o Cloyster, nada máis. Se sigues baixando para baixo, terían que ser máis ou para arriba. Pero non podo engadir solamente os de OU? No, podes engadir de OU para baixo. O de OU é un sistema de clasificación de máis fortes a menos fortes. Entón van distintos tiers, como estamos xogando en OU, en Overused, que se chama, que son os Pokémon que se usan moito. Chamoume a atención Cloyster. Vou engadir a Cloyster. Non sei se é bon ou é malo. Engademos un Cloyster. Engado un Cloyster. Veña. Entón, agora que temos aquí o noso Cloyster, podemos seguir engadindo Pokémon, pero antes diso, imoslle meter os ataques. Xa están directamente a nivel 100, así que só hai que escoller os ataques, non hai que facer nada máis. Vale. Entón, os ataques saen en inglés, que é un dos problemas, digamos, que ten o Pokémon Showdown, pero non pasa nada porque che vou guiar eu agora. Tranquilo, Fran, acabo de facer un equipo para enfrentarme a ti. O sea, que me vas tundar. non vai haber piedade ninguna. Vale, imos ver que poñemos. Vou ir dicindo, vale? Porque eu coñezo os ataques. Imos meter... 4, ¿no? Só podo elixir 4. Só podes elixir 4. Vale. Entón, hai que elixir os ataques en mellor que sexan de tipos distintos ou que teñan algún efecto así forte para fastidiar neste caso a Paco, non? Entón, vamos coller primeiro o primeiro que nos sae, que é ese que pon Blizzard, ¿no? Ventisca. Sí. Entón, vamos coller Ventisca. Simplemente clicando, pinchando no ataque, xa o temos. Moi bien. Entón, ahora temos quedanos 3. Que máis podemos levar contra... Eu penso que o Explosion non parece malo, non?
Explosión o problema que ten é que é un ataque suicida, Ah, vale. que te matas. É moi bo e moi forte, pero hai no que usar cando estés aí con pouca vida e dicir, va, pois ahora... Pero ese hai que telo. Sí. Pois Vale. metemos de explosión. Veña, vou meter explosión. Que máis? Pois metemos de explosión. Como sabes que é suicida? É dicir, Porque o coñezo. E ademais porque morre. aquí aparece na descripción que di targets defense halved during damage, polo tanto, a defensa do obxectivo se parte a metá, fai máis dano, é un ataque con moita potencia, pero que ademais fai máis dano aínda, e logo pon user faints, polo tanto, o usuario se debilita e palma. Entón, un ataque que ti usas, faz dano, e logo o Pokémon di, bueno, hasta despois, vou dormir vale, a sesta. que máis lle metemos? A ver. Imos ver, temos un ataque de auga. De auga, así, de xeo. Imos lle meter un ataque de auga. Imos lle meter surf. Veña, surf. Que surf é bastante forte. Vale, quédame un. E... Vamos meter un psycho destes, ¿no? Un? Un psico. Ah, sí. Vale, de psíquico, o que pasa é que os ataques que nos saen aquí arriba, de psíquico, non fan dano. Un é que o que fai é subirche a defensa, que sería divertido, e outro que fai é dormir o Pokémon e recupera toda a vida o Pokémon, pero logo ten que despertar durante pasados 2 turnos. Bota Vale. unha soneca, ainda que lle peje non desperta, 2 turnos que me están dando cera, ¿no? sí, pero tes toda a vida de volta. Home, ese me interesa, o mellor. ¿No? Podémoslo probar. Cal é? Rest, descanso. Veña, pois poñemos rest. Ala. Vale, entón agora temos a Cloyster. Temos o Ajá. bicho este. Agora, se te fixas arriba a esquerda antes de coller Hai un outro máis. Pokémon, nickname Ah, nickname do bicho. do bicho. Podes lle poñer un alcume se queres o teu bicho, o teu Cloyster. Vale. Queres lle poñer algún alcume? Vamos lle poñer... Veña, vou usar nomes coñecidos. Fusquito, Oh. voulle poñer eu. Fosquito. Fusquito, vai ser. Veña. Fusquito. Tendo unha ameixa ben lle podías poñer nome de sitio de ameixas. Eu que sei, joder, Lombo. Lombo podo lle poñer, veña. Lombo. Ala, Lombo. poñemos o Lombo. Xe lle por aí Fusquito a outro. Veña. Moi ben, pois. Entón, agora xa temos o teu Dinos aquí, lombo. David RMA, dinos Snorlax, explosión, o mellor nas antigas batallas. Buf! Eu estou entre profesionais aquí. Eu son Buf. un gigante. Vale, dou yo máis, non? Entendo. Sí, dalle máis. E agora buscamos outro Pokémon. Veña, de terra. Entón, damos Vamos por ya tipes e buscamos Earth. Bueno, Ground, de verdad. Aquí aparece como Ground. Sí. Ground. Ground. Aí vamos. Sí. Vale. Eu Entón. vexo con un Dodrio. Con? Dodrio. Dodrio. Pero collemos yo despois o Dodrio. Dodrio é un avestruz de 3 cabezas. Non, Pero é un o paxaro. O que Paco ten está tres- querendo... O que O ten Paco 3 cabezas debaixo da terra, como se Ah, chama? Ductrio, casi. Eso. Ductrio. O Paco quere facerme o equipo pensando en que el xa fixo un equipo para fastidiar. No, cando vexes o meu equipo vas te rir. Fixen Vale. un para Entón, probar e despois xa te enfrontaría ao equipo bon. Ductrio, dis. Sí. El recomenda o Ductrio, que é un ¿Y? bicho rápido. E que? E que fago con el? Doulle. Non sei, querelo coller ou queres coller outro? É o teu equipo. Se o recomenda Paco, será bon. Ese era bon. A Paco dixo que che pegaba. Que che... Collemos entón un Ductrio? Sí, xa o teño. Entón Vale. voulle chamar, aquí en nickname voulle poñer Visiña. Visiña. Veña. E agora en ataques non sei, recoméndame ti. Por qué? Vale, primeiro, moi importante, terremoto, earthquake. Vale, Earthquake, veña. Eso ten que ir sí ou sí. Vale. Que máis? Entón, imos poñer tamén un que lle é moi boa do trío, que é slash, cuchillada. Slash. Unha coitelada aí. Slash.
Dios, como sabedes todas esas cousas? E o de enterrarse. O de Vale. enterrarse buscamos yo agora. Que, body slam? No. No, body slam é pegar un golpetazo co corpo. Pero moi bon tamén. Este teria que ser Dig, creo que é. Dig, Déxame sí. mirar. Dig, sí. Digs underground, Vale. turn 1, strikes turn 2. Pois, eu agora acabo de facer unha cousa que acabo de ensinar, porque nos estamos buscando os ataques aquí os que van saindo, non? Pero Sí, tamén porque- se escribes o nome do ataque en inglés, automáticamente che sae. Sí, ou por tipo, ¿no? Podes filtrar por tipo e cousas así. Sí, sí. O sea, se lle poño rest a este tamén, podo lle poñer rest a este tamén, ¿no? Podes poñer rest, pero este ten mala defensa. Este de un golpe ou dous cae, así que non vas ter tempo de curarte. Vaya por Dios. Vale, entón que lle meto? Pois, mira, ahora podemos... Rage. Last forever. Rises Asher's attack. Rage é un ataque que o que fai é o Pokémon non fai nada máis, entra en modo Berserker, se enfada e se pon a pegar puñetazos e non para. O único que cada vez que lle fan dano pega máis forte. Non moito máis forte, pero un pouco máis forte. Pero no, entón dime ti, é que eu non teño nin idea, tío. Pois A imos de poñer a avalancha, vale, que tira aí pedras. Que é Entón, Rock Slide, Rock que está aquí arriba, é forte. Rock Slide, xa lle tiño nome, Visiña. Temos a Visiña e a Lombo. Lombo e Visiña. Vale. Veña. Pois. Seguinte. Veña, outro máis. Entón, En types vou ir a Ice, que tamén é auga. Teño un de auga, un de terra, Un de xeada. un de xeada, vou ter. sí, Ice. Lapras é moi bon. Mira, Lapras, xa está, porque xa me salía antes tamén. Sí. Entón, Ou veña, Jeans, Lapras. Jeans tamén é moi bon. No, vai Lapras. Lapras. Vai Lapras. E a Lapras sí que lle vou poñer... Body Slam. Que. Body Slam. Para non entender, estás entendendo bastante, Fran? Sí. Loreta, voulle poñer. Loreta, veña. Loreta, vai ser Loreta. Entón, Mira, aquí sí que tes un ataque psíquico, que é psíquic, que é bastante bon. Sí. Sí. Veña, pues vou poñer ese, Psychic. Metemos Que psíquico. Hidrobomba é bastante bon tamén. Sí. Hidropump. Sí, hidropump. E por que pon Bo- no additional effect? Que Porque pasa? solo Que fai dano. non lle solo pasa fai dano. nada, non? Sí. Body Slam, que é golpe corpo. Body slam, moi ben. E eu calma. metería Blizzard, ademais. Blizzard tamén. Sí, que é tipo xa. Sí. Sí, é como a que ten Lombo tamén. Sí, sí. É como que Vale. ten lombo. Lombo, Visiña, Lapras. É que non sei, a este voulle poñer, a este sí que lle vou poñer Fusquito, Non Fusquito. Loreta. Fusquito. Fusquito. Eso. Fusquito con K. Fusquito. Fusquito. Vale. Vale, Hostia. e me falta un, ¿no? Ou son máis? Faltanche 3. Me cago en diola, macho. Son seis. Este ritmo metémonos nas 12. Vamos, types. Vamos meter un... Temos terra. Vamos meter un de erva, na terra, hai erva. Ah, Vale, tope. sí. Mira, Vileplume. Vileplume, veña. Mele plume aí, vamos. Se lle vou poñer nome. Mega Drain. Petunia, voulle poñer. Petunia. Mega Drain. Mega Drain. Sí. Ajá. Sleep Power. Sleep Powder aí. Sleep Powder. Que entendo que durme o contrincante, ¿no? Exacto, soníferos, son esporas soníferas. Hyper Beam. Hyperbeam. Que non me permite moverme no seguinte turno, ¿no? Sí, pero fai moito dano. Que fai moito dano. E meteríalle un... Pode aprender danza espada, ordía, iso sería divertido. Eu meteríalle un rest. Que cho durme, pero recuperas toda a vida. Veña, vamos a meter o res. Listo. Mais, veña, seguimos. Pois, next. Vamos a ver. Tipos. Un páxaro. Flying, como é? Flying. Un pilloto. Flying. A ver. Flying. Veña. Zapdos, ponme aquí. Zapdos. Sí, tes debaixo máis. Butterfree. Que dis? Mira, Pillo? Farfetch, que che leva un repolo. Vale. Un repolo, un
como se chama? Un porro. Sí, porro, sí. sí. Vale, Farfetch. Veña. Vale. Sword Dance. Este sí, Sword Dance, danza espada. Martiño, vou poñer este. Martiño, ten nome. Sí que ten cara de Martiño. Sí. Vale, entón, que lle meto? Que dixeche? Sword Dance, danza espada. Sos Dance. Iso Fly. mínimo. Como? Fly. Fly. Veña, Fly. Slash tamén. Slash pode estarlle ben. Slash. Como de Guns N' Roses. Cut. Podedes comentar Cut. pola fisura Fisura para ver. sorte. Fisura non está permitido, temo, neste formato. Boas noites, Dille Ludetea. corte, cut. Cat. Aí. A cortar. Vale. E faltame cantos? 1, 2, 3, 4. Faltache un. Faltame o sexto. un. Pois o un vou no poñer completamente diferente. Vamos a ver. Rock. Voulle poñer rock. Porque non teño ningún de roca, ¿no? No. Rock. E voulle a dar a Graveler. No. Si lle das a Golem, que me levou a Golem. vida dende antes xa. Sí. Vale. Entonces voulle chamar Seixo. Seixo. E Seixo vai facer o Earthquake, ¿no? Earthquake. Sí. Earthquake. Vamos lle dar a explosión. No. Sí. Explosión. Sí. Explosión é boa, Sí. Explosión é boa. Vamos lle dar a Hyperbeam. Sí. Sí. Vou Si entender. queres, dalle. E vamos lle dar a Rock Slide. Rock Slide é de rocha, está ben que teña un ataque de rocha. Veña, Vale, Rock sí, Slide. xa estaría. Xa teño Vale. equipo. Entón agora que fago? Pois, Ahora, daslle a sí, agora a user. Doulle a Team, no? Porque eu non vin o que fixeche, pero estás vendo... sí, estamos no tal, entón agora das a team. Doulle a Team, vale? Agora, primeiro, se queres, podes lle poñer nome ao teu equipo. Sí, Tengo que ser equipo da Lobeira. Team Lobeira. Team Lobeira, pois. Team Lobeira. E entón, damos a team e agora llamamos a list. Sin darlle nada máis. Sin darlle nada máis. Sin validate e sin nada, vale. Sí, bueno, podemos lle dar a validate ou é bo darlle a validate para comprobar que está todo ben, Vale. pero xa che digo eu que está todo Sí, ben. xa está ben, perfecto. Entón, agora xa teño equipo, ¿no? Sí. Entón, agora que? Menos Agora- mal que... Ahora vas a página principal. Sí, ahora hai que darlle a home, que nos estamos A no home, Team daslle a Builder. home. E das Espera, a home. me fai gracia o que está dicindo David TRMA, que di, menos mal que levas dos de terra, porque cun eléctrico morre todo o equipo. Todo o equipo A de ver, auga. ¿no? Porque eléctrico a ver. mata todo de auga, ¿no? O que? A ver, sí, é que o eléctrico vou contra a auga e contra os paxaros. Pero levo unha planta. A planta resiste a dalle a home. electricidade. Vale, que lle dou? A Home. A home. Sí. Home. Ahora, Vamos falar con propiedade. abaixo, pon fin a user. Sí. Find No a nivel de user. inglés é moi bon. Find a ya. user. E Vale. pos Paco Squirtle. Todo xunto. Sí, non sei se saberás escribir Squirtle. Paco, SQUIRTEL. sí. A ver, Vale, open. Paco Squirtle, muy bien. Challenge. Moi ben. Challenge. Challenge. E a min ahora teríame que salir. Permitir. E agora que pasa? Vale. Ahora teríame que salir a min un aviso de Lobeira wants to fight. Non che saleu? Sí. Ainda non. E como lanzamos? En Watch, ¿no? Watch a Battle, ¿no? Non me saliu. Sí. Vou te buscar eu a ti. Finza user. Como é o teu? Lobeira, espacio, Poke con K, Sí? Poke con mayúsculas o de Poke, e xunto G mayúscula y M. Pokejim. Xunto ao Poke. Sí, Pokejim, todo xunto. Lobeira, espazo, Pokejim, con mayúscula Poke e Jim. Challenge.
Challenge, veña. E agora que pasa? Ahora deberías Challenge. Cancel, no. Espera. Wants to battle. Paco Squirtle wants to battle. Espera. É que está arriba de todo o rollo. Sí, pero teño que buscar Gen 1. Vale, teño que ir a Gen 1 Ourense, ¿no? Sí, porque tens que escoller o formato. E Eu non agora está. estou non cejo. está? Ai, mi madre, que lento nos está quedando isto. Vamos a ver, Sí. Gen 1 ou. Non me sale. Stadium ou. Stadium ou. Sí, G1 Stadium ou. Vale, xa está. Eu xa estou, Vale. Paco. Doulle a Challenge, veña, como di Paco. Lobeira Poquellín wants to battle. Sí, eu non atopo o meu equipo. Bueno, Gen 1. Stadium ou. Vale. está. Challenge. Ahora Vale. estamos. Entón espera ahora, non empeces, fai o favor, Non. Sí, Porque agora temos que pasarlle, agora mira. os xogadores Vale. cando van a empezar o combate teñen que pasarlle, no? Algo, Sí. unha ligazón ou algo a mano. ¿No? Sí, ainda que acabo de descubrir que podo simplemente buscar a ver quen está combatindo na páxina, Buscas, dalle que a find a user e búscanos. Sí, acabo de descubrir que hai unha que na opción de Watch a Battle, que eso non o sabía, confeso, non estou acostumado a usar isto para mirar combates, podo Ajá. buscar no formato directamente, e como neste formato non xa ninguén, sáeme só a vosa partida. Macanudo, pois veña, E eu dalle. agora entro. E vamos facer como si fora a partida, veña. Voume Vale. poñer eu aquí. Entón. Lobeira Poquellín, aí está. Mira que guapa. Entón, Vale. o que podes facer, Manu, agora é Sí. facer zoom na páxina web para que se vexa o estadio en grande. Vale. E ti ir narrando o que sale no lado, sabes? Facendo así? Quilicua, aí estamos. Vale. Aí estamos. Estou non facendo máis ou menos, que tal se ve? Sí, vese ben, vese ben. Vese Vale. ben. Baixa un pouquiño, dalle scroll un pouquiño para baixo. Espera, que isto así? No, ao revés. Así? Aí. Vale. Vale. Nada para arriba, un nada para arriba. Unha diña para arriba, espera. Sí, un nada para arriba. Sí, non me deixen máis para arriba. O sea, ao revés, un nada para baixo. Claro, é que como estou... Un segundo, vou a probar a facer así e mover directamente... Podes agrandalo tamén, sí. Co tal así. Mira, aí está, perfecto, xa está. Donde me digades así. Xa se ve todo, listo. Entón, Vale. agora empezamos o combate, ¿no? Sí. Agora, cando que irades, se queredes, entro en modo narrador, en modo speakerman. Comeza como si fora isto xa mega combate, veña. Eu non teño nin idea do que fago, axúdame, por favor. Sí, non te preocupes. Ademais, Paco portouse moito co seu equipo, así que perfecto. Eu xa teño aquí a Pokédex preparada. Así que vas entón, a enfrentar empezamos. os mellores Pokémon da historia dos Pokémon. Empezamos, pois. Comeza entón o primeiro combate da Liga Galega de Pokémon, o combate da xornada 0 entre Lobeira Poquellín e Paco Squirtle. Lobeira Poquellín leva un equipo bastante competente, xa estivemos vendo, estivemos facendo antes en riguroso directo, e como este é o primeiro combate de Lobeira Poquellín, Paco portouse e leva un equipo que veremos que tal resulta, pero que é un equipo que poderíamos definir como equipo bebé e, con perdón da palabra que vou utilizar agora, o equipo dos capullos. equipo de crisálidas, veña. Igual o equipo crisálida de Paco Squirtle. Pregunta aquí David RMA se pode cambiar o equipo antes de empezar a xornada. Antes de empezar a xornada 1 ou xa nada. A ver, en principio tal o que figura nas bases non, pero bueno, si fai falta o que sexa o tal como estamos no... Como é a primeira edición, como é o primeiro tal, falamos, vale, David, falamos. Facémolo para divertirnos, non para ganar nada. Sí. Non é...
Falamos, non ten maior problema, xa nos pasarás o teu novo equipo, xa falaremos. En principio non se debería poder, pero o que di Paco, estamos aquí para botar unhas risas, non pasa nada, non hai maior problema. E agardamos que o pasedes ben, é dicir, que isto vos mole, que se poida repetir. Entón, agora que teño que facer? Porque eu estou vendo aquí como vas comenzar a batalla. Vale, Entón, ponme aquí os meus 6 bichos. Sí, agora o que tens que facer é escoller dos teus Pokémon, dos teus bichos, con quen queres empezar a batalla. Vale? Vou empezar con Petunia. Pois. Fuertísimo empiezo. Vale. Entón, Lobeira Pokellín acaba de sacar a Petunia, o seu Vileplume que acabamos de crear, e Paco saca o seu Kakuna, que recordemos que é un Pokémon de tipo bicho que principalmente o que fai é defenderse. É medio avispa, vale? Unha crisálida de avispa, así que ten veneno e podría darlle un pecotazo venenoso a Petunia, pero en principio o único que fai é simplemente fortaleza, así que igual Petunia non ten demasiados problemas con este enfrontamento. Vale, entón agora doulle a ataque, non? Sale aquí ataque, os 4 ataques. Sí. Pois vou atacar, eu que sei, é que non sei nin que atacar, macho. Vamos a ver, base power que é o poder que ten o ataque? Sí. O xogo dache moita información porque é un xogo competitivo, pero non te rayes pola maioría da información, te quédate co principal. Voulle mandar un hiperbeam. Ordía. Petunia acaba de utilizar hiperrayo Kakuna como é esperar dun Kakuna fortalécese, así que a súa defensa aumenta. Non vas a conseguir derrotar unha cousa tan forte. Vale, eu vou recargar, veña. Petunia tense que recuperar e Kakuna síguese defendendo. E Perrallo quitoulle media vida e agora pasar a quitarlle un pouco menos gracias a esas subidas de defensa. Sí. Que fará Fran da Lobeira Pokellín? Pois, que queres que che diga? Voulle mandar... Vamos a ver. Este. Fran intenta dormir ao Kakuna, pero falla! E o Kakuna sigue aumentando as súas defensas. A estrategia de Paco é ser un muro impenetrable. O de Paco só se defende. Pois vámolo acribillar. Outro hiperrayo que efectivamente fai menos dano. Kakuna está subindo moito as súas defensas. Recharge. Veña, Petunia ten que recuperar e Kakuna sigue subindo máis. Un fortaleza máis estará no seu máximo de defensa. Veña, vamos. Hiperrayo fallou. Que dices? Ai, mi madre. Estes ataques tan poderosos que teñen posibilidade de fallar sempre amolan. E Kakuna xa quedou coa súa estrategia selada. Só pode defenderse. Outro hiperrayo, veña, hombre. Outro hiperrayo que casi non consegue ferir a Kakuna ou por 4 de defensa deses 6 fortalezas é demasiado para Petunia. Fortalécete aí, Kakuna. Eu penso que con esta xa, non? E un derradeiro hiperrayo consigue acabar con Kakuna que cae, a pesar de todas as fortalezas. Acabarías con Kakuna, pero non vas poder acabar con Metapod. Metapod, outro capullo, outra crisálida. Cal será a súa estratagema? Seguirá utilizando exclusivamente fortaleza ou nos sorprenderá con disparo de mora? Vale, descríbeme un pouquiño a Metapod. É como Kakuna, pero en lugar de ser unha crisálida de avispa, é unha crisálida de bolboreta. Vale, o sea, é o mesmo, non? Sí. Veña, pois vou probar outra vez o Sleep Powder. A ver se funciona. E esta vez funciona, Metapod está dormido. Canto tardará en despertar? Entón, agora se lle mando un destes, acribillo, non? Hiperrayo sigue funcionando, pero Metapod xa despertou e está subindo as súas defensas outra vez. Veña, pois vamos lle mandar un Mega Drain destos. Ese crítico que ademais, como é un ataque especial, sobrepasa as súas defensas. Mega Non fai Drain tanto dano, pero ignora esas fortalezas. Claro. Pois, eu que sei, tío. Outro hiperbeam, veña. Xa que o teño. Hiperrayo outra vez, pero a defensa de Metapod sigue subindo, o dano de hiperrayo só baixa. Agora Petunia ten que recargar e Metapod sigue fortalecéndose. Vale, vamoslle outro Mega Drain, veña.
Outro Mega Drain que fai o mesmo dano que Hiperrayo neste momento ou aínda máis. Un último ataque en Metapod será historia. Fallou o Hiperrayo. Fallou o Hiperrayo, macho. O Hiperrayo estáme defraudando bastante, xa vos lo Os vou ataques dicir. con moita potencia poden fallar, A Que mí o un Fortaleza problema está que me teñen. gustando. Eu non teño... Flipa, claro, acábanse os ataques. Non teño máis. Petunia xa non ten hiperrayos, quedouse en un dos seus ataques máis poderosos, pero sigue tendo Xiga drenado. Pero si lle E dou a res, Metapod cae. si lle dou a res, recupero os ataques. No, Pois que mal. E podo cambiar de Pokémon? sí, cando queiras. Pero se cambias de Pokémon, perdes o turno. En plan, en lugar de atacar, cambias. Vale, sí. Sí, E a agora ver, saca a Caterpie. Caterpie, que é Caterpie, Paco? Pois é a base anterior de Metapod. É o verme que logo fai unha crisálida que é Metapod. Este non se defende. Directamente, non se defende xa. Sí, pode atacar, ollo que ataca e que tira seda, pero... Vou largar. Somnífero e está dormido. Sigue con Xiga drenado, unha estrategia segura. Non está perdendo vida, así que de momento non entra iso en xogo, pero sigue consistentemente baixando a vida de Caterpie. Caterpie acaba de despertar. Xa se espertou. Vale. Conseguirá atacar ou volverá a ser dormido. Un Xiga drenado, por lo tanto, Caterpie pode utilizar placaxe. Dios, como me doeu iso, Paco? Non me esperaba iso de Caterpie. Xa che vou dicindo. Bien. Outro Xiga drenado, esta vez se recupera e agora Caterpie utiliza lle disparo de mora. Pero que pasou? Porque eu sigo tendo vida aí a tope. Agora Petunia está enredada en seda, en fíos de seda e é máis lenta. Agora Caterpie ataca antes que Petunia, deixando-a máis ensedada. Que pájaro. Toma. E un último placaxe antes de caer derrotado. Pues... Toma. Que Zubat. Zubat. É un morcego voador veleno. Vou empezar a xogar sucio. Vale, eu vou... un morcego que? Voador veleno. Son os seus tipos. Vou cambiar por Seixo. Seixo utilizando un tipo rocha contra un tipo voador e utiliza rayo confuso. Agora Seixo está confundido. Ten un 50%, recordemos, de probabilidades de golpearse a sí mesmo e ferirse. E utilizou Xiga drenado, un ataque de tipo planta contra o rocha terra de Seixo. Dano por 4, inda por riba se ataca a sí mismo confuso. Que fará Seixo agora? Seixo sigue perdendo vida, conseguirá atacar e volveuse ferir a sí mesmo, a trampa da confusión. Recordemos que confusión se pode curar cambiando de Pokémon, así que veremos si esa é a estrategia que sigue Fran da Lobeira ou si decide deixar a Seixo xa condenado. 20 anos xogando a Pokémon e descúbresme que confusión se cura cambiando de Pokémon. Gracias polo apunte. De nada. E cambia Martiño, que non só non é débil, senón que además resiste o Xiga drenado de Zubat. Entón, voulle mandar un cat. E utiliza corte ferindo algo a Zubat, pero Zubat volve con súa estrategia de rayo confuso. A ver, voulle meter Swords Dance. Conseguirá atacar Martiño. Martiño non consigue atacar. Zubat utiliza sustituto. Sacrifica algo de vida e se protexe detrás del. O seguinte ataque non ferirá a Zubat directamente, sino o seu sustituto. Poderá Martiño atacar e Martiño corta e atravesa o sustituto de Zubat. Pero Zubat se sigue curando con Xiga drenado. Vale, entón voulle meter... Veña, un Swords Dance. Danza espada para subir o seu ataque. E doble fío, un ataque moi poderoso pero perigoso. Feríndose Zubat a sí mesmo no intento. Un slash. Veña. É un slash crítico que lle quita máis de media vida ou media vida a Zubat, que cae derrotado. Toma, un can. Ou un gato. Este can é eléctrico, non? No, este non, este é normal. Eevee, o Pokémon que evoluciona a moitos Pokémon diferentes. É un Pokémon mono e adorable. E a súa habilidade é ser lindísimo. Que non querería tener un? Eu querería tener un.
Vou coller a Fusquito. E cambia a Fusquito. Oh, paraliceiro. Golpe cuerpo que paraliza a Lapras. Agora Lapras será máis lento e pode que en ocasións non ataque por estar paralizado. E sigue Ibe con seu estratagema do golpe cuerpo, pero un psíquico casi o reventa. A la vai media vida o seu especial baixa, así que o seguinte psíquico fará aínda máis dano. Sigue co golpe cuerpo e Fusquito está a media vida, pero Ibe cae derrotado. Fixenlle un brillo. Pokémon. E o último Pokémon de Paco Squirtle, un Geodude. Ajá, pero non vas poder superar esta estrategia. A ver, vamos a coller a este. Cal será a estratagema? Cambio a Ductrio e explosión que derrota a Ductrio dun único golpe. Geodude levouse co seu último esforzo o Ductrio de Fran da Lobeira Pokégym. Vale, Victoria con todo para él. Quen gaña? Gañas ti porque derrotaches os seus 6 Pokémon. Ah, vale, o último auto derrotouse, non? O último fixo un ataque suicida para cair, pero dando todo, levándose un dos teus consigo. Vale, entón agora... A ver, espera, que vou ler aquí historias. A ver, pódese... Vale, isto xa estaba. Aquí Dieguito partíase a caixa. GG Lobeira Pokégym. F Fran. Fran, moi bien. Sí, bueno, ganei porque Paco quixo que ganara. Tampouco nos molemos aquí moito. Entón, o rollo curioso disto é que despois pode haber un comentar as mellores xogadas, non? Porque ti podes llegar a instant replay. Damos entón. Veña, dalle. Non sei agora onde vais a ir o menú para parar o tal, pero dolle instant replay. Vale, entón o menú estaría máis abaixo. Si quero parar, creo que teño que dar para abaixo. Quítalle zoom, o mellor quitándolle un peliño de zoom. Aí está. Sí, así vese bastante. E vese ben, aparte vese os comentarios. Sí, vale. Pois, entón, aquí entón temos este primeiro turno, non? No que utilizaste hiperrayos. Se queredes parar en algún momento, decídeme, eu voulle seguir reproducindo. Podes comentar no chat tamén que vos pareceu o combate. Despois xa te reto cun equipo de verdad, Fran. Vale. Xa me matas todos, queres dicir. Aquí estamos estes hiperrayos de Petunia. Vale, entón o caso é que un combate, como vedes, o poderoso Kakuna de Paco. Como vedes, un combate pode durar moi pouquiño se a xente sabe o que fai, se hai goberno na cabeza da xente, pero se é xente sin goberno na cabeza como a min, pois ten que ir lendo, ten que ir vendo as cousas, etcétera, etcétera. Entonces, dende que empezou o combate, que empezou a E15, son E27, un combate ven durando alrededor, podemos dicir que con repetición e todo, pode durar 15 minutos. 15, 20 minutos. Entón, canto vai durar unha xornada, Manu? Pois a miña idea, para tampouco facela moi que non sexa moi longa, tendo en conta pois a cantidad de xente que hai inscrita neste momento, non? E que máis ou menos tal, eu plantexei a xornada non pensando necesariamente en duración por minutos, sino por combates, tendo en conta iso, que un combate son 15-20 minutos, facer máis ou menos 3-4 combates por xornada, por exemplo, non? Dependendo, pois, iso, da disponibilidade da xente e demais, o ideal, eu creo, serían 3 ou 4, que por estas contas estaríamos, entón, entre os 60 e 80 minutos, entre unha hora e media de directo, tendo en conta que hai que presentar, hai que despedir, e a xente se quere falar tamén. Tendo en conta que empezamos tarde tamén. Tamén. Un pouquiño tarde, que empezamos 7 minutos, bueno, 7, 8 ou 9 minutos tarde. Pero bueno. Pois, entón, iso, a idea sería iso, máis ou menos facer iso, xornadas de entón, entre 60 e 90 minutos. O que queremos saber agora é se tedes algunha dúbida sobre o uso da plataforma, do showdown este. Se tedes dúbida por... Entendo que para se inscribir xa tiveron que facer os equipos, por iso preguntaba David TRMA o de cambiar o equipo, non? Entendo que para se inscribir tiveron que inscribir un equipo, non? Sí, efectivamente. Vale, cuns Pokémon. Entón, como tiveron que inscribir xa un equipo, técnicamente, según as bases, non se pode cambiar,
pódese abrir a má, entón, darlle unha última oportunidade a todo o mundo de cambiar, de facer cambios no equipo, porque se lla damos a David, vamos ya dar a todo o mundo, non vamos Sí, sí, facer, sí. no, David, fai no ti e o resto que se fastidien. Entón, dende que se inscribiron, poden usar isto para practicar, non? Esta historia. Ten audio, o que pasa que non lle puxemos porque coa mesma nos reventan o directo. Sí. E é bastante rayante, o audio tamén. Sí, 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 sí. Entón, que máis podemos dicir disto? Que formato, é verdade, que formato imos elixir ao final? En función dos inscritos que temos, que formato imos usar? Manu. Pois, en principio, dados inscritos que hai, danos para facer o formato de liga puro, de liga e logo facer, pois, se queremos unha semifinal e unha final, non? Que sempre queda ben bonito, pero facer un sistema de liga por puntuación, non? De tal forma que, pois iso, cada persoa vai combatir contra todo o resto de persoas participantes e, pois, dependendo do resultado do combate, pois pode gañar puntos ou non os gañar e quedarse como está. E logo, quen teña máis puntos... Vai haber só ida, só un combate entre cada... Imagínate, Paco mas eu só imos combatir unha vez ou vou combatir eu contra Paco e despois Paco contra min? Vai haber ida e volta ou só ida? En principio, o que plantexamos polo menos é que vai haber soída, porque, claro, en Pokémon non está o concepto de entrar, non está o concepto de ir a xogar o campo do outro, non? Entón... Vale. Entón, en principio é iso. Que máis nos queda? Entón, vai ser que para 4 ou 5 xornadas máis unha final, non? Mais ou menos, si, as contas que eu botei, deixadme ver se as teño por aquí a man, porque eu fixeron as contas de cantos combates nos pode dar máis ou menos. Vale. Sí, máis ou menos sí que é certo, aquí tamén pois fago un pequeno chamamento con perdón do tal que hai algunha persoa inscrita que estamos intentando aínda contactar con ela. Sí, poñedevos en contacto con Manu ou con Paco ou co Obradoiro Digital Galego, pero, por favor, facedeo xa, porque o que non pode ser é que esteamos esperando para comezar por unha persoa que se inscribeu e non lee os mails ou non pasou outra forma de contacto. Entón, pasade unha forma de contacto na que vos poidamos contactar, obviamente. Se non ides mirar o mail e nos dades un mail, pois tampouco vale de nada. Pois sí, completamente. Eu iso. De momento, dada a cantidad de xente que temos entre... Como formato liga vai crecendo, crece moi rápido a canta máis xente hai en número de partidos, en número de combates. De momento temos que podemos ir desde 13 combates hasta, se ao final responde todo o mundo, ter uns 31 combates. Que é unha diferencia interesante. Se en cada xornada facemos 3 ou 4 combates, podemos facer desde 4 xornadas ata... Sí, 8 xornadas, a 4 combates por xornada, 8 xornadas. Sí. Vale. Mais ou menos, sí. A unha xornada semanal, 8 semanas. Sí. E despois entendo que unha gran final, ¿no? E ou damoslle o premio o que gañe a liga e punto. Como que iramos a idea, polo menos, que plantexamos ou que neste momento sería mellor tamén para facer un pouco máis o espectáculo de, pois facer unha semifinal, unha final, quen gañará, non? Darlle así un pouco ese aquel de emoción, ainda que sexa volver a enfrentarse a outros equipos, pero pode sair o combate de forma distinta, que tamén é unha cousa interesante, non? Podemos facer primeiro contra terceiro, segundo contra cuarto, en semifinais e unha gran final, non? Sí. Sí, facer semifinais e finais eu creo que non sei que vos parece a vos, non? O que di Paco este respecto tamén, pero facer as semifinais e logo a gran final creo que tamén pode dar así bastante espectáculo. Vale, despois vai haber tamén un premio a performance, non? Exactamente. O premio a performance, moi importante, que aínda non mencionamos, eu estaba esperando aí o momento para colalo, para comentalo, que sí, imos falar
e imos ter o premio, imos dar un premio a performance, non? A performance tanto da xente que está, como hai Paco, por exemplo, que está disfrazado, non? Ou Son que un teño Snorlax aquí... roxo. Que eres, Paco? Son un Snorlax rojo, vale? Perfecto. Pois temos a Paco que vai de Snorlax roxo, non? E a idea, pois, aproveitar e tamén facer un pouco de... interpretar un pouco unha personaxe ou facer algunha cousa e tal, non? Onte aínda estamos pendentes de que se suba, pero entrevistounos Jess a la Mia Escura para que desde aquí un agradecemento moi grande por axudarnos e por contribuir á difusión da Liga Galega que organizamos dende o Obradoiro Digital Galego. Un saúdo, un agradecemento e unha aperta. Fíxenos unha entrevista para a Canle Desbardallando preguntándonos e comentando un pouco pois isto, non? Porque a parte de performance sería, pois iso, facer disfrazarse, interpretar algunha personaxe un pouco como rolear, non? Non sería xogar a rol como tal, porque estamos combatindo en Pokémon, pero sí facer un pouco de espectáculo. Onde pode ver a xente esa entrevista? Pois supoño que subirán, aínda non está subida, teñen que editar ata el primeiro, pero na canle de YouTube de Esbardallando. Non sei se suben os podcasts a algún outro sitio, pero como mínimo sí na canle de YouTube de Esbardallando estará disponible a entrevista, que saímos nos dous e máis outra persoa que tamén vai axudar coa parte de performance, porque a parte de performance vai ter un xurado que vai ser quen decida os gañadores desa categoría. Exacto. Tras todo isto que estades vendo, este Stadium que estades vendo con estes debuxiños, con esta forma na que estades vendo isto, tras todo isto imos estar pois ou Paco ou un servidor facendo a emisión e vos estaredes vendo a Manu, que vai ser o conductor de todo isto, e as dúas persoas que estén combatindo nese momento. No momento que remate un combate, esas dúas persoas saen e entran outras dúas persoas para facer outro combate. No momento que acabe ese combate, esas persoas saen e entran outras dúas persoas e así sucesivamente os combates que haxe ese día programados. Por iso vos dicimos que a xente que teñades, que esteades inscrita, pois tede a man o medio de notificación para enterarvos das cousas. Solo dicirvos, e vou vos lanzar un pequeno anunciete de 36 segundos, vale, que todo isto é posible grazas á idea de Manu e de Paco, ao desenvolvemento de Manu e de Paco e ao Obradoiro Digital Galego que pon pois, un pouco as ferramentas e a bonomía, no? para leválo a cabo. Entón, como é cousa de Obradoiro Digital Galego, pusimos ver un pequeno spot que fixemos aí para antes do Culturgal. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. É Rejón, o que sale no vídeo aí de perfil que parece un neno. Creo que era Paco. Ao final vedes aí a Paco que estaba exercendo de concelleiro de festas e festexos na xantanza que fixemos no Culturgal do ano pasado. Nesta Cultural tamén fixemos unha xantanza, pero non a gravamos, porque tampouco vamos a ir todas as veces movendo o bigote nos vídeos. Entón, dito isto, Manu, pareceche que agora me tunde Paco co seu equipo de verdade? Se estás preparado, por sí, mí, vamos. Estou preparado para levar unha tunda. Saco aquí. Challenje. Eu teño o mesmo, o sea que vou aceptar. A ver, dame un segundo porque agora vou vos ter que buscar. Ah, carallo, ahora tes os bichos de verdade, non as pupas. A ver, vale. Bueno, hai algún que é da familia. Vale. Un segundiño, sí. Agora, que punto de vista, pues no, teño que cambiar aquí para que esté
Ahora son os Fran irmãos aquí. maiores dos anteriores. Está. Oh, claro, puxeras a primeira Chamaron aos destes. primos que veñen a devolver a tunda. Un segundo, porque estou poñendo aquí a pantalla, que se vexa... Así que tal se ve. Está perfecto. Na miña xeración serían os primos do Zumosol. Veñen aí os primos do Zumosol darlle unha tunda boa. Mira, aquí tes a velutina con guantes de boxeo puntiagudos e a evolución do Kakuna. Sí. Esta mariposa cookie é a evolución do outro capullo. Sí. Esta outra mariposa, pois en principio, de que era esta mariposa evolución? De Venonat, dunha especie de bicho bola raro. É como unha pelusa, pero é un bicho. Ah, é verdade, a pelusa, que parecen espaguetis. Bueno, agora podedes vos rir de min, Deixo vos no chat que vos riades de Fran da Lobeira e do pouco que sabe de estas cosas. De todos modos, botademe unha má igualmente. Sí. Vale. Chat, axudade a Fran. Vale, Manu, ti como sairías aquí contra isto? Tendo a Lombo, Visiña, Fusquito, Petunia... Vale, déxame botar conta. Claro, é que ten moito bicho, pero ten aí a Tentacruel. E ten un Gengar que probablemente vaya de primeiro, O Gengar que é o negro? Sí, ese fantasma veneno, pero non ataca con fantasma nin con veneno. Ataca cos ataques máis fortes de todo o xogo, así que hai que ter cuidado. Hai que ter cuidado con el. Eu igual abriría... Un golpe cuerpo. Ordia, Con pinta Seixo. mal, Ou con Petunia. Con Seixo ou con Petunia? Si quieres abrir con algún deses dous, igual con Petunia, pero igual era mellor que abrises co Cloyster. Iso como tive que non lembro como chamaras ao final. Lombo Seixo. era. Seixo era. Lombo, vale, o de Lombo. auga. Pois O de o de auga. Non, Ben. si tal, bueno, pois entón comeza o combate, Paco saca a Vidril e temos aquí a Lombo e a ver que tal. Comezou como antes sacando a Kakuna e agora saca a Vidril, pero este non Vale, que tirará digo eu. fortaleza. Que digo eu? Vale. Si este tipo ten as e eu teño un ataque de ventisca, Sí. Sí, sí, ¿no? sí. Es ataque de ventisca. Razonamiento correcto. Vale, usa Xiga drenado, que como el de planta fai moi eficaz, pero ventisca é demasiado poderoso e el lle foi media vida. Outro coma ese Vidril caerá. Vale, Veña, voulle aguanta, facer... Vidri. Explosion era o que mataba a Lombo, ¿no? Sí. Sí, Explosion mata a Lombo. Eso vamos a deixar para o final. Sí. Vale, vamos a dar... É que o Surf penso que non lle vai facer nada, ¿no? Fai. A ver, vaille facer, pero sí que tes razón, aí acertaches ben, que Xeo é moi eficaz contra... Bueno, que Vidril non é voador, ahora que o penso, é bicho veneno simplemente, así que... Pero ventisca ten máis forza. Pero pode fallar. Outro Blizzard, veña. Outro Xiga drenado, vai recuperando vida e un ventisca no que, efectivamente, Vidril cae. Primeira victoria de Fran contra o equipo poderoso de irmáns maiores de primos de Zumosol. Por que non lle pos... Puxéchelle para sec de nome ou é para sec do nome do bicho? É o nome do bicho. Ah, chamas así. Sí. Vale, eu bauticeino. Este é Lombo, vale, Paco. Para sec, este é Lombo. Pois saca Parasect, bicho planta, o caranguexo insecto que está controlado por un fungo. Non o estou inventando, ese é o Pokémon. Vale, voulle largar este. É un surf, pero como é de planta resiste a auga. Iza golpe corpo, a ver que pasa, non quedou paralizado e non lle fixo case dano, Lombo ten demasiada defensa. É un 20... Parasect estoupou, alá llevou toda a vida a Parasect. E madre que como se me acaben estes ataques vou flipar. Urte saca Gengar, o seu Pokémon máis poderoso de todo o equipo. Que fará contra esta ameaza tan poderosa? Vou ter que ser mala persona. Recordatorio, Gengar é unha fantasma e as fantasmas resisten, son completamente inmunes aos ataques de tipo normal, como golpe corpo, corte ou outros do estilo. Ah, vale. Será Lombo capaz de superar esa inmunidade? Pois non sei. Vamos lanzarlle un destes, a ver que pasa. E utiliza raio. El Lombo
Infelizmente ten moita defensa, pero non tanto especial, e Gengar é un monstro e Son moi acaba malos, con Correcto, el. pero non iba eu. Eu dinlle a atacar e non atacou. Sí, pero Gengar é un Pokémon moi rápido e Lombo é máis ben lento, polo tanto Gengar ataca primeiro. A ver, espera, que vou mirar a ver que teño por aquí. Vale. E este. Recordatorio de que Gengar é tipo fantasma, que non ten debilidades nesta xeración, pero é tipo veleno, que é débil. O tipo psíquico é máis Petunia. o tipo terra. Vale, vou facer Petunia. isto. Sae Petunia, que fará Petunia contra Gengar, ou Gengar contra Petunia. Fará toma Gengar tú. dormido e cambia a vale. Venomoth. Pero eu ataquei antes de... Cando alguén cambia de Pokémon, primeiro se cambia de Pokémon e logo sucede o ataque. Vale. Sacou a Venomoth, que é bicho voador ou bicho veleno, agora mesmo non recordo, e utiliza confusión, que é moi eficaz contra o veleno de Petunia, pero Venomoth, pola súa combinación de tipos, resiste Xiga Drenano, que casi non lle fai nin cóxegas. E outra confusión, a vida de Petunia continúa a baixar. Un hiperraio que lle baixou case ata a metade da vida, pero Petunia agora está indefensa e necesita recargar. Outra confusión que de momento é capaz de aguantar e Petunia se Ainda non te recupera. confundiu, Inda non. Aguanta ben a confusión, Petunia. Veña, voulle lanzar este. Un último confusión, Petunia está moi débil. E outro Xiga Drenado que casi non ten ningún efecto, pero Petunia recupera uns poucos PS, poderá aguantar o seguinte confusión con eles e non é capaz e cae ante Venomoth. Vaya por Dios. Pois que mal. Vale, pois vou coller a Martiño. Esa é Martiño, o Farfetch'd. Que fará esta vez Martiño? Voulle dar aquí. Ahora. Cambiar. Somnífero e Martiño caeu dormido, pero espertou no mesmo turno, simplemente quedou sen atacar. Veña. E outro somnífero, e Martiño esta vez non espertou a primeira. Eu quero saber unha cousa aquí. Estoulle dando a atacar e atácame el, non ataca o meu. É que cando lle das a atacar, o que fan é os Pokémon atacar por orde de velocidade. O seu bicho é máis rápido, polo tanto ataca antes. E como te está dormindo, cando durmes e espertas non podes atacar. Porque estás dormindo. Vale. Pois... E logo no turno de despertar tampouco. Entón estáte atacando, estáte aí, e agora acaba de cambiar a Tentacruel, pero Fran tamén cambia Fusquito, auga contra auga, que fará ácido, que non fai moito dano, pero baixa a defensa a Fusquito. Agora Fusquito está un pouco máis indefenso. E Fusquito utiliza Ventisca, que non fai moito dano, pero fai máis que outro ácido. Pero ácido sigue aumentando o seu dano. E un golpe crítico, Tentacruel está a piques de palmar. Quen gañará, Fusquito ou Tentacruel? O debilitado Fusquito. Que estás cambiando, Paco? No. E Rayo Xeo casi non fai dano por esa resistencia. Hombre. Por 4 e Tentacruel cae ante o poder de Lapras. Esa é Butterfree. Vale. Vamos coller a esta. E cambio a Ductrio. Perrayo, pero fallou e Butterfree ten que recargar. Visiña ten un ataque gratis. Saia contra Butterfree, saia contra o cambio de Pokémon e utiliza cuchillada e vai crítico e lle quita case a metade da vida. Pero Butterfree agora xa se recargou e poderá intentar volver a atacar. Excavar, pero infelizmente... non poderá golpear a Butterfree porque Butterfree voa e inmune aos ataques de terra. E ese Xiga Drenado non fixo moito dano, pero agora Visiña está tocado e Butterfree recuperou unha pouca vida. Outro cuchillada, outro crítico e Butterfree está a piques de caer, pero Visiña tampouco está intacto. Veña. E outro cuchillada e Butterfree agora sí caeu ante o poder de Visiña. Defendo todo sin 1000 pedazos. E volve Venomoth outra vez, volverá a facer a súa estratagema, conseguirá superar a velocidade de Visiña. E cambio a Farfetch'd. E o somnífero non funciona porque Martiño xa está dormido. E Xiga Drenado que apenas ten efecto contra Farfetch'd por ser de tipo voador, pero Martiño esperta.
Conseguirá atacar ou intentará Venomoth dormilo outra vez. E esta vez Venomoth ataca cun golpe crítico. Está case metida a vida, pero si ten sorte Martiño, agora que subiu o ataque, poderá facerlle dano e ese confusión non foi crítico. E Martiño usa corte e Venomoth está a un toque ante Martiño. E utiliza Giga Drenado, pero non consegue. E un cuchillada crítico que remata a Venomoth. Estades vendo alguén que non sabe o que está facendo, Me explico. É dicir, non teño nin idea do que estou facendo, Paco agora só ten o seu último Pokémon, o seu poderoso Gengar. Será capaz de Martiño de facer algo contra un bicho tan poderoso. Sai Golem e utiliza rayo. E Golem, por ser el tipo terra inmune. Xogada mestra por parte de Fran. Pero ese Giga Drenado casi polvoriza a Seixo, que utiliza explosión, pero Gengar é inmune por ser de tipo fantasma e explosión de tipo normal. Agora decídeme unha cousa. Teño algún bicho que mate iso? Ductrio, e se tiveses tirado terremoto en lugar de... en lugar de explosión, igual lo matabas con Seixo. Veña, mátame este, Paco. Poderá facer algo Martiño e non pode facer nada, Gengar é demasiado veloz. Vale, vamos a ver. Tens de que intentar atacar con terra. Esa é Ductrio, Visiña. Visiña contra Gengar e Rock Slide, pero Rock Slide é derrocha, pero Visiña aguanta Giga Drenado. Gengar case recuperou do dano que recibira, pero agora un terremoto e Gengar está un toque casi perdeu. A vida que recuperou antes salvou, non. E Fusquito ten algo diso? Pode facer Non, algo? pero está... Non sei se Fusquito ten algo, Ten psíquico. Non, ten Body Slam. Un rayo que deixa a Visiña moi debilitado, pero Body Slam, por ser un ataque de tipo normal, non é eficaz contra Gengar. E Fusquito cae e a victoria é moi reñida para Paco Squirtle. Bueno, agardo vos molase isto. Eu non teño nin idea do que fixen. Podesmo explicar, se queredes. Para non saber... Pois si queredes, si queredes ou si queres podemos xo explicar, porque agora podemos poñer... Cando me digades paro, Agora como biches... Ide explicando o que vexades así un pouco curioso, non sei. Sí, nada, eu no momento non me din conta, mira, agora poñendo o rato polo menos vese, que é típico, é tipo bicho veleno, pero o ventisca é moi poderoso. Entón ventisca Podía pulíalle. enseñar vuelo, non me acordo. Quen? Si se lle podía enseñar vuelo. A quen? Ao bicho. Eu creo que sí, pero que teñas e o tipo que teña non ten que ver unha cousa coa outra. Mira que daño lle fixo a lombo, Sí, é que Gengar é un monstro. Gengar está rotísimo. En primeira xeración é un bicho que está rotísimo. Sí. Vale, e Venomoth, vale, é bicho veleno. Por lo tanto, bueno, non sei se terremoto, creo que o bicho resiste terra. Pero claro, planta non lle facía dano e Perrallo, Petunia non ten tanto ataque, ten máis especial, creo. Venomoth aí cos confusións, pero Petunia aguanta. Pero non aguanta tanto. Toume a Petunia, macho. Petunia, co bonita que era Petunia, me cago. Martiño aquí queda dormido, pero automáticamente desperta. E aquí iso, aquí non podías atacar porque nesta xeración no turno no que espertas non podes atacar. E mentres durmes tampouco. E como ele era máis rápido que algúns dos teus Pokémon, pois non podías. Salvo Snorlax que tiña ronquido. Sí. Que só pode usar dormindo. E ronca tan forte que causa dano cerebral permanente. Aí vai atacazo que lle metín aí, o psíquico. Sí, eso... Fora poderoso. Un Body Slam para rematar. Dicho, pa casa. Vale, aquí tiveches un pequeniño problema cando lle tiraches excavar. Porque como boa, o terra non lle fai nada. Tontería impresionante, sí. Pero bueno, é o que hai.
Pero ainda lle fixeches aí, aguantaches bastante ben, Visiña aguantou ben o Xea Drenado, E logo nada. Aquí Visiña xa ten a man, outro cuchillada e Butterfree la foi. Hai que ir pensando no ano que ven unha de Mario Kart. Non sei se hai un Mario Kart sin dereitos. Uf, non o sei, E o Mario Kart sí que non sei comentar, apenas sei que fago eu cando estou co volante. Espera que freno a Paco. Imos facer isto, que aínda estamos na xornada cero. Imos facer as xornadas todas deste. Deixa de pensar máis cousas. Vamos a acabar isto, ver como saliu e ver se o repetimos. E se o repetimos, pois xa non facemos Mario Kart. Seguimos con isto. Eu é que son malvado. Bueno, podes dicir que vos pareceu, que vos parece isto, no chat podes nos contar a ver que vos A ver está se vos parecendo. parece un coñazo de cidio, que Sí, a non vos mellor nos vimos corteles. nos arriba con isto. Mira como me matou a Seixiño. Seixiño, Sí. pobre. Pobre Bueno, Martiño. Seixiño- Dun trastazo, Martiño fora. Visiña tampouco. Ai, Dios. Sí. Visiña prometía, pero, claro. Visiña cumpliu moito, Visiña... Cuidado, si sei o do Earthquake, fago cho primeiro xa, Sí. Pasa que quen sabía nada. Claro, no, a ver, para non ter nin idea o que falábamos antes, para non ter nin idea, Paco E sudou, Fusquito pobriño. Fusquito, claro, de auga cero. Sí. Pero, ollo aí, Paco estivo a nada, Bueno, Paco, foi un placer, Manu, foi un placer. Entendo que cando todas as xogadoras se poñan en contacto con vos, comezaremos xa a emitir as xornadas. Sí, daríalles un marchen de 2 semanas por se non ven moito correo. Sí. E os que non contestaron en 2 semanas, pois darémolos por perdidos. Sí. Por descalificados, é dicir, Claro. penso que ten que estar contemplado nas bases de Sí. a inacción e descalificación, é dicir, Sí. faremos unha xornada unhas xornadas máis curtas e punto. Está contemplado, sí. Aínda que doa, se o hai que facer, faise. Sí, a ver, que se nos vai ralentizar todo, tampouco Sí. é plan, non? Pois non. Algo máis que engadir? Nada, ahora estamos á espera de que nos digan posibilidades e debido ao meu horario, pois será os días que eu non traballo de noite a partir das 10:30 sempre. E ao final, se poido eu en algún momento, pois tamén Ao mellor a primeira sesión sale un pouco tarde porque me teño que acostumbrar a ser o home detrás da máquina, que o dixen na entrevista tamén, que nunca fun o produtor destas movidas, pero, en principio, como o Framo deixa todo ben cociñado, malo será. Si non, telo todo preparado. O único, dígoche, eu mentras poida, seguirei facendo. O que, claro, en algún momento que eu non dé, terás que ti. Pero, en principio, os problemas que tiña antes de fin de ano xa non os teño. Terei outros. Ahora temos outros. Bueno. Dinos aquí Pablo Envi, dinos a marxe das 2 semanas está ben tamén pros que andamos cos exames. Sí. Claro. A ver, que primeiro é o primeiro, claro, obviamente. Sí. Bueno, engadimos algo máis, curtamos, que facemos? Pois que beban auga e que se cuiden moito. Pois vou Tomen froito. Vexades aí para que vexades o campo de batalla, onde imos facer as batallas. E nada máis, eu pola miña parte, pois moitísimas grazas a todas as persoas que estivestes aí vendo e aguantando as idas e vidas deste señor que non entende de Pokémon e destes dous cracks que saben a hostia, que gastaron moitas horas xogando a Pokémon para saber o que saben. Demasiadas. Gastamos horas en xogar a calquer cousa. Sí. E teredes noticias, agardemos que máis de unha hora antes, é dicir, a primeira xornada xa imos anunciar con tempo. Sí. Con días de antelación, en plan de este día, primeira xornada da Liga Galega de Pokémon. Incluso podemos chamar a Tato que nos veña a facer de
de padriño, De Pokémon. No, a Tato que nos veña a facer de padriño, joder, que é o de Galicia en Goles, que nos veña aquí facer unha padriñada. Bueno, dito isto, hostia, o campo do Arenteiro. Sí, di aquí, Dieguito, que é o campo do Arenteiro. Bueno. No, falábamoslo na entrevista que sairá en canto salga. Sí. Falábamos que, claro, isto en principio é tamén un experimento de ver como resulta facer unha competición deste estilo, que é Pokémon, pero podía ser outra cousa, para abrir campo en áreas nas que non estamos tendo cousas en galego. Incluso lle podemos poñer ambiente, mira. Podemos lle poñer público e todo. Ese sonido de alguén tirando da cadena ou algo así, como tiña Homer. Señor, podemos lle poñer este cada vez que morra un. O cando saia mal un ataque, cando saia mal un ataque poñemos este. Sí, cando falla perrallo, non? Teño este para cando envenenen a algún. Me echaron droga en el Colacao. Fora disso, non temos moito máis. Moitas grazas a toda a xentiña que estivestes por aquí. Moitas grazas, David TRMA. Moitas grazas, Dieguito. Moitas grazas, Pablo Envi. Moitas grazas a Corte, o director, que estivo aquí, incluso me tundou. Moitas grazas a Melody por pasar un momentiño. Grazas, Manu. Vémonos na seguinte xornada, que será a primeira xornada de competición da Liga Galega de Pokémon 24-25. E como sempre, como digo sempre nas miñas canles, e nas outras que estou tamén, moitas grazas e unha aperta. Adeus. Chao. A ver, espera, que lle din